Familias rotas, vidas destrozadas e outros que afortunadamente viven para contalo. É o caso de Isabel, coa que temos a comunicación telefónica. Isabel é unha, bueno, residente na Pobra de Caramiñal. Isabel, que tal? Moi bons días. Hola, bons días. Isabel, creo que fostes a unha boda, aí a esa zona cero. Sí. Entendo que nin nos vosos peores pesadelos, non? Pois poderíades pensar o que vos ia vir, non? Estades agora atrapados no aeroporto, creo, pois, non? Bueno, estamos en Manises, no pobo onde está o aeroporto, pero bueno, ahora mismo nos estamos nun hotel. Que vos pasou? Nada, a ver, nos, bueno, viñemos eso, unha boda o sábado, nos estábamos aloxados na casa dun familiar, era no pobo de Vinalesa. A verdade que ali, nada, gota de auga non caeu, simplemente moitísimo, moitísimo vento. E nada, o peor foi cando tuvemos que ir para o aeroporto. Entón, aí sí, bueno, o trayecto levámolo ben, de feito non collemos tampouco choiva nin nada, simplemente víamos, bueno, algunha estrada que sí que estaba xa atascada de camións, coches, bueno, todo eso. E nada, ao chegar ao aeroporto, ali foi cando caeu o peor nesa zona, e nós xa non pudemos, bueno, coller o voo. E entón, nada, despois de non poder coller o voo, quedamos atrapados ali, non podíamos movernos xa dali. Isabel, nesas primeiros compases, que víchedes que vos fixe un pouco sospeitar a que podía vir? Que escena te impactou nese momento? A ver, nos levábamos todo o día pensando non vamos a voar, non vamos a voar, porque o vento era impresionante. O vento e que ás 4 da tarde era de noite. Que xa non había luz. Era eso, díase un día moi feo. De feito, estuvemos toda a tarde pendientes e nos cancelaban o voo para xa non salir ni siquiera hacia o aeroporto. Pero claro, non chegaron a cancelalo ata... bueno, o voo era ás 10:30 e cancelaronlo pois sobre as 11:15 ou así. Que alternativas vos dan agora para sair de aí? Ninguna, a única alternativa que tiñamos era coller un voo, o seguinte voo que tuviéramos da compañía, e o seguinte voo é mañán ás 9 da noite. Porque sí, é verdad que había, no momento que nos cancelaron, había un voo para hoxe, outro para mañán máis cedo, pero claro, estaban completos, xa non había sitio, e a compañía non pon ningún voo extra porque pasase eso. Entón, temos que coller o seguinte voo que este disponible, que en este caso e mañá ás 9 da noite. Claro, suponse, Patricia, non, que a partir de mañá venres, porque de momento se anunciaba o ministro de Fomento que as comunicacións vía tren quedaban suspendidas polo menos 15 días, non? O AVE sí. Está paralizado. Sí, claro, aquí ahora, claro, a ver, a nosa opción que nos daban era coller un voo ante en Madrid, pero claro, a Madrid non temos en que ir porque non hai AVE. Claro, claro. Isabel, e aproveitando... Entonces, nada, non temos... Perdón, non, quería dicir, aproveitando que vostede está no aeroporto, pode facernos un pouco unha fotografía do estado no que está o aeroporto agora mesmo? Hai moito caos? Non estou no aeroporto. Ah, vale, vale. Está nun hotel, pero entrando no hotel. A ver, nos temos dous nenos e collemos un hotel aquí no pueblo este. E cal era un pouco a situación no aeroporto? Era moi caótico, tiñan información? Era caótica, caótica. Caótica. Eu nunca pensei que... O sea, tives esas situacións na tele e non as imaginas realmente como son. Claro, pero entonces, sí, era son caótica. Son escenas, Isabel, non? Que imagino que nunca pensamos que nos van suceder, ni moito menos claro, pues, agora que nunca, estades a vivir, exacto. Non? Pero a entendo, situación Isabel, era... Sí. Claro. Era xente por todas as esquinas durmindo. Bueno, durmindo. Intentando sí. Descansar. Sí, intentando. O sea, campamentos montados. Claro. Unha última cuestión que agora entendo desde bebés hasta personas maiores en sillas de rodas, o sea, de todo. E todo cheo, moi caótica, un caos. Isabel, entendo que agora é o de menos, porque en algún momento volveredes, o precio do billete, este tipo de cuestións, pero claro, Xos Antón, nos estamos preguntando nas últimas horas, é dicir, cando hai unha circunstancia deste tipo, entendo que as compañías aéreas, en fin, non teñen que devolver o billete, sí, a que ten dereito unha persoa bueno, que se queda varada nun aeroporto? Eu entendo que así. O que lle dixo a compañía... Mira, sí, dinos, Isabel.
Mira, a persoa non ten dereito a nada, porque é unha catástrofe natural, é por causa meteorológica e no, a persoa, nós non temos dereito a nada. Simplemente, o único dereito que temos é a cambiar por un bo da mesma compañía polo precio que ti xa pagaches de antes, ou sea, o bono que nos vamos mañán quedanos ao mesmo precio que o que tiñamos xa, pero nada máis, todo o que ti gastes, ou bueno, tes ese dereito ou o dereito á devolución dos cartos do bo que ti tiñas, en caso de que decidas irte con outra compañía ou en outro medio de transporte. Isabel, é que teño meu parón aquí a Xosé Antón, colaborador que é abogado, e quería contrastar con él se isto é así, é dicir, esta información que ten Isabel é así. Despois tamén depende do tipo de bo que collera, se leva algún seguro ou non leva algún seguro, non? Claro. Porque iso sempre vai en función un pouco do que tú contratas, non? O que sí, ela ten toda a razón en que si a compañía, o que ten que facer é facilitarlle outro bo cando poda, non? Cando poda. Para voar, que é o que lle fixeron a ele. E os gastos de aloxamento? Iso depende do tipo de seguro, non? Que teña o billete. De seguro, se ten un billete, ten un seguro, ou o que seña. Pero a compañía non ten, depende do... Pero que cando é por circunstancias meteorolóxicas, non? Digamos que son circunstancias tan especiais que se escapan, non? Van máis aló. Efectivamente. Pois, Isabel, moito ánimo, que volvades pronto a casa, porque esa, en realidad, é o gran titular, non? Que escapades dese inferno, que volvedes a casa. Un bico moi grande dende o termómetro da Televisión de Galicia. Gracias. Grazas, Isabel. Bueno,